O goberno do PSOE da man, como se foran dous enamorados, de AP e de Coalición Galega, a pesar de que se critiquen e se poñen verdes en deles, pois se levan moi ben. Pois este goberno do PSOE considera os nosos labregos xa moito máis que os consideraba Franco, que Franco os consideraba empresarios e ora este goberno os considera xa como empresarios autónomos, o cual le vai a supoñer unha suba na mutualidade agraria ruinosa totalmente para os labregos. Era un imposto que recaudaba a Facenda, que iba, cuyos fondos iban a Seguridade Social, pero que o labrego non tiña contrapartida pola... Claro, bueno, efectivamente, vamos a ver... É dicir, era un imposto esencialmente injusto. De injusto... Non che daba ningún dereito. Claro, non tiña contraprestación. Teóricamente daría dereito se tuveras algún traballador asalariado. Claro, por eso... A parte empresarial e a parte que vos daba o empresario por un traballador asalariado. Eles collían e dicían, usted ten unha explotación, por exemplo, de 50 vacas e ten 3 hectáreas, entón usted necesita 50 xornadas de traballo ao ano. Entón collían e facíanche pagar a parte empresarial da cuota dese traballador que non iba a ir nunca. Varía, de alguma maneira, para a axuda de pago da Seguridade Social dos obreiros do centro da Península e sur de Andalucía, non? Pero Galicia non tiña asalariados, éramos labregos autónomos todos, como fomos sempre, que incluso se pagaba máis unha xornada teórica en Galicia que no resto de España. A loita que máis se recorda dentro do agro galego polos anos que durou e pola intensidade que tuvo, incluso pola cantidad de conflitos e de represión que se dou, foi a loita en contra da cuota empresarial. Foron bastantes anos de loita desde a clandestinidade. Esa loita continuou despois de xa formalizado o sindicato labrego galego. Houve moitos actos de protesta e tamén houve moita represión por parte dos poderes. Entón, moitas veces houve detidos, e incluso tamén houve represión de tipo judicial en contra de moitos labregos que se negaban a pagar este imposto e que, bueno, pois lles embargaban as súas terras, as casas, a maquinaria, etc. Cada vez que tiñamos reunións nas parroquias sí que recollíamos o sentimento e era esa especie de sentimento do colonizado, de alguén que está en contra dun tributo porque é un tributo que lle é alleo, que non lle supón nada e que sinte que se ten que opoñer frontalmente a ele. Planteamos que é posible que se deixe de pagar a cuota empresarial, que é posible empezar unha loita moito máis frontal contra o que é a cuota empresarial da Seguridade Social Agraria. No primeiro sitio en que aparecen os recaudadores a cobrar a cuota que se cobraba co resto das contribucións, van os colaboradores e cada un vai a unha cola de recaudación, colócanse nas colas de recaudación e empezan a falar coa xente e a dicirlles que non paguen a cuota empresarial da Seguridade Social Agraria, que paguen o resto dos tributos, pero a cuota empresarial que non se pague. Cal é a nosa sorpresa cando no primeiro sitio que vamos atopámonos con que preto do 90 e tantos % da xente casi ninguén paga a cuota. Todo o mundo vai retirando, pero os recibos da cuota quedan aí. Entón, é o que nos anima a ir por todas as oficinas de recaudación e todos os sitios de recaudación que había na provincia de Lugo. Empezamos na provincia de Lugo porque a verdade é que non éramos máis fortes, supoño que éramos máis organizados. Tiñamos mellor organización e éramos capaces de chegar a máis sitios. Empezamos aí con un resultado pois que prácticamente ninguén, aquelo como un regueiro, prácticamente ninguén paga a cuota. Faise unha asamblea importante en Lugo de toda a comarca. Xuntouse moitísima xente e estendeuse que entre a Castela e en outros sitios xa se lograra non pagar. Fanse unhas xuntanzas, esténdese por todo o país e ao final deso, 26 de novembro de 1977, ven a Asamblea do Pabellón donde a xente que deixara sin pagar por toda Galicia se reúne a ver como se continúa. Sabemos que aquilo temos que consolidalo de alguna maneira porque senón despois van a empezar a vir coas amenazas de embargo e temos que demostrar de alguna forma a forza que temos e temos que
que tratar de conseguir que esa cuota desapareza. De alguna forma, negocialo co goberno do Estado. E planteamos unha asamblea en Lugo, no pabellón de deportes. Empezase a encher o pabellón, ali un pouco nervioso, sobre todo a xente que tiñamos que falar, porque contábamos con 1.000 ou 2.000 personas, como máximo sería un éxito. Eu non sei as que podría haber 15.000, 20.000, 25.000, porque había moita máis xente fora do pabellón que adentro. Ao vernos desbordados e ter unha cantidad de xente que non collía no pabellón de deportes e que tiña que estar fora, veunos a afirmar de que aquelo era o comenzo do que podía ser en realidad un verdadeiro movimento sindical, un verdadeiro movimento agrario. Non pode facer un abuso de negarlle pagar o subsidio a uns señores que estuveran toda a súa vida amarrados ao arado, que estuveran vendendo por unha miseria todo o seu fruto, o seu sudor, e agora dicirlle que non se lle pode pagar. Para min eso non se me esquece nunca, porque foi o máximo. O sea, naide contaba con poder xuntar naqueles intres tantísima xente. O que pasa é que a preocupación era moita, os problemas tamén eran moitos. Fixo posible que este ano ningún labrego de Galicia, casi ningún labrego de Galicia, pagase a cuota empresarial da Seguridade Social Agraria e empezasen no goberno a pensar en quitala xa para sempre. Saquemos os tractores ás vilas, en cada axuntamento que os labregos collamos e vayamos poñer ali os nosos tractores, en cada axuntamento, en cada vila máis cercana que nos teñamos. Isto que se non quitan a cuota, imos quitar os tractores o 3, o 4 e o 5 de decembro. Plantearse a asamblea e ao final da asamblea votase sacar os tractores. Nas beirarrúas eran aplaudidos pola xente, enchía de orgullo a todo, e aquilo foi, claro, foi un éxito por isto, non? Porque o povo púsose a carón totalmente dos labregos. Os ánimos estaban alterados, había moitísima xente, estaba todo bloqueado, non pasaba coche ningún, nin a xente non deixaba pasar nin a naide. E a Guardia Civil un pouco á espera de órdenes de arriba do que lle poideran dicir. Entón me dicen, viñache ti e tal, agora sabrás o que se está facendo, súbete aí a ese banco e explícanos un pouco o que está facendo. Nesto, claro, todo rodeado daquela multitud de xente, empecéilles a contar un pouco o que me habían dito en Lugo, no sindicato. Hasta que me collen uns dos que estaban ali a me tiran do banco e tal, e digo, pero que facéis? E xo que chivan clavaron a navalla na espalda. Nunca soupen quen fora, nin naide dos meus amigos e compañeiros
me puideron dicir nunca quen fora, e mellor non sabelo, vaya, foi unha anécdota que pasou e pasou. O domingo se entraron en Lugo, anduveron ao redor da muralla, queran entrar en Lugo como para cerrala, como para pechar a cidade, non? E neso chámanos de Madrid, do Ministerio, dicindo que vayamos a Madrid, que queren negociar con nosotros o da cuota empresarial. Entón, nós nese momento reunímonos e decidimos desmobilizar. Desmobilizar porque facéndolle caso a Madrid de que íbamos a negociar do cuota empresarial e nos vamos a Madrid. Eso é unha especie, a primeira vez que nos damos conta de que engáñanos, de que hai trampa, porque chegamos a Madrid e empezannos a dar voltas e de que isto non se pode facer, non sei que, pero xa aproveitan de que nosotros estamos desmobilizados, de que a desmobilización está feita e entón teríamos que volver a empezar. Bueno, chegamos a algún acordo puntual, pero nada en contra da cuota. O seguinte paso que queremos facer é volver a reunir a xente e para iso eliximos o campo de fútbol de Ourense, xuntalos, facer unha asamblea no campo de fútbol de Ourense, porque dixamos, bueno, pois ímos a desplazar de Lugo e vamos a meter no outro sector que era máis rural, como pode ser Ourense. E esa asamblea prohíbenla, xa non nos deixan facer, quero dicir, pedimos permiso para unha asamblea, pero prohíbenos facer a asamblea, e entón, bueno, pois a partir de aí a loita colle outros derroteros, porque despois hai que empezar a enfrentarse ás amenazas de embargo, etcétera, etcétera. A loita seguiu durante moitos anos. Este é un grupo de labregos da zona de Lugo que, convocados polas comisións labregas, están diante do goberno civil para protestar pola inmovilización das contas bancarias na zona de Barreiros e en contra dos expedientes da premio da cuota empresarial. Nestes momentos o gobernador está recibindo unha comisión que se está entrevistando con el para solicitar a anulación destes expedientes. Dentro dos actos de protesta que se levaron a cabo en contra da cota empresarial da Seguridade Social, pois celebrouse un aquí en Santiago. En frente á catedral fixemos unha ocupación ali da sede onde estaba instalada pois os órganos directivos, os órganos da preautonomía. Pois entrar no que era a sede daquele momento da presidencia da Xunta de Galicia. Digamos, a pretensión que se tiña, porque xa se tiña solicitado por escrito entrevistas cos máis altos representantes autonómicos daquel momento, pero estas autoridades non atendían nunca a reivindicación dos labregos e das comisións labregas, e ali estuvemos unhas horas hasta que nos desaloxaron. Pois fomos procesados 32 membros das comisións labregas da Dirección Nacional. Tivemos un xuizo e nos pedían por represión privada e 50.000 pestas de multa e ao final salimos os outros. Pasado unha temporada, un día pola mañá, sobre as 10:30 da mañá ou eso, despois de que habíamos muxido as vacas e tal, estábamos na casa e, bueno, unha alarma así diante da casa porque apareceu unha chea de guardias civiles con metralletas, ao mellor uns 14 ou 15, e o recaudador da contribución, que era o señor Mirón do Cálado. Entonces, meu padre, pois, dixo que pasa aquí ou tal, incluso subiron ás habitacións, miraron debaixo dos colchos das camas, me registraron, e logo na cociña, pois este recaudador todo era dicirle a meu padre que non me fixase caso a min porque eu era un rapaz novo que tiña tolería que tal, e que firmase, e que non lle iba a pasar nada, o sea, que nos iban perdonar a deuda, pero tiña que firmar ali. Entonces meu pai respostoulle claramente, dixo: eu non firmo en ningún sitio se non me manda o meu fillo. Nesto un pouco se cabrearon e colleron e marcharon, eu chamei ao sindicato e precisamente despois Milucho e máis eu estivemos co delegado de Facenda en Lugo que dicíanos que non estaba, pero despois chegamos ao seu despacho e estaba detrás da mesa, que por certo se acojonou bastante. E vaise pouco a pouco adquirindo un hábito en moitas áreas de deixar de pagar, donde moita xente deixara, agora xa deixaba máis.
estar autorizados. Ruego que se disuelvan por no estar autorizados. Después de dar 3 toques de silbato, tendremos que proceder a disolverlos. No ano 1993, a primeiros de ano, sale un decreto que, a partir de finales de ano 93, quedará suprimida a cuota empresarial. E para celebralo fixemos unha festa en Trasliste, en Láncara. Elixiuse Trasliste porque era a parroquia do señor Xulián, que fora o primeiro labrego que se negara a pagar a cuota, embargaran os bens. Se realizou unha subasta pública das súas millores terras con unha forza represiva moi grande, con moitísima presión. ¡Viva señor Xulián! ¡Viva! ¡Que viva o sindicato de Regodero con Víctor Varela! ¡Viva! ¡Nos non somos empresarios! ¡Fora cota empresarial! O señor Xulián resistiu e aguantou, non pagou o recibo. Un labrego tan só é unha cousa que case non repousa. Da sementeira a seitura pasando pola cava, a súa vida é moi dura, é moi escrava, sempre trafegando, arando, sachando, mallando, cadañando, percurando gando, sempre ollar pro ceo con medo e con receo, sempre a sementar ilusión poñendo na semente o corazón para colleitar pobreza e máis tristura. As coplas da cuota que xa non se nota, a cuota do demo, a cuota do abuso, a do gran cabuxo arde xa no inferno. Metemos o dente coa forza e coa unión, que a ser a lección do pobo que sente. Nen choros nen pregos, nen a sumisión, que foron os berros da nosa nación. Que foi don Xulián, o gran exponente, férreo combatente da luz e do pan. Poñémoslle a placa nas tempas loureiro, que a historia o destaca con letras de aceiro. Por iso, labregos, a festa apuremos, que a loita sen pregos vence moitos demos. Se de algo estou orgulloso na miña vida é de ter participado na loita da cuota empresarial. Teño que recoñecerlo. O nacionalismo moderno é un dos grandes éxitos políticos. É feito por unha clase social en plena descomposición, estando sendo atacada, agredida, botada da súa explotación, porque, como decían antes aquí compañeros, non se podía vivir co que pagaban, non había forma de vivir. Foron expulsados a emigración a Europa e acabar expulsados das explotacións porque non eran rentables. Pero a verdade é que os tíos que non pagaban eran eles, sim. Os que debían 800.000 pesetas e 1 millón de pesetas nos anos 70 eran eles. E foron os que aguantaron Vargos, aguantaron o tipo moitísimo. E aquilo nos encheu de enerxía para seguir loitando e para ver que efectivamente as cousas consíguense a base de unidade e de loita.